Agora, da man do Pondal, temos Vivir a Morte. Vaimos? Que sí, que os vai encantar. Se non ve prometo, os vai a encantar, os lo aseguro. Sabe o que lle quero dicir con iso? Entende? Pois iso. Grazas polo seu traballo. Sí, sí. Morto me deixa en paz. Vostede. Oia, señor. Vostede. Oia, esquelete. ¿Pero qué es este estrondo? Uy,
que non combina nada con esas flores lilas. Que horror. Que che pasa? Estás bébedo? Rezai a San Sebastián, que é o patrón dos borrachos. Non pasarías polo cadaleito da tola esta, non? Advírtoche de que agora van despertar. Empezarán a contarche a súa vida. É o seu pasatempo favorito. Eu contaríache a miña, pero non te interesaría. Es tan novo. É que a rapazada de agora... Ai... Bueno, eu xa me vou indo, que os seus contos xa mos coñezo. É que nacín no século XIX. Sabes o que che digo? Pois iso. Pero bueno, cuidadiño, Que é iso que dixo toda a boca de leito? Verás, rapaz, eu sou o xefe deste lugar. Cando era pequeno, vin como aparizaban a meu mellor amigo, así que decidí meterme no mundo das artes marciais para defender os máis débiles como a ti. Aprendín taekwondo, capoeira. De que estábamos falando? Ah, sí, xa lembro. De que morrín do xeito máis traica. Verás, diagnosticáronme unha enfermidade desas que te deixan impedido nunha cadeira de rodas, mas eu sonche demasiado bona vida para iso. Ah, e agora nese. Tamén me necesitaba nese. O tema, que estaba dicindo? Ah, sí. Que decidí facer todo tipo de tolemias para xogarme a vida. Se morro, non será cadeira de rodas. E así acabei. Por non aceptar que a miña vida estaría encadeada a unha cadeira de rodas, saltei dentro dun avión sen paracaídas. E fun bater en riba de alguén. Ou iso lembro. Creo. Hai alguén máis aquí? Hai alguén máis aquí? Alguén? Por lo menos alguén normal. Oh, un novo. Outro máis caeu neste pozo sen fondo. Nesta aterradora vida e morte. A vida, unha merda. E a morte, unha merda aínda maior. Mira, eu suicideime. Unha vida. Unha vida onde podes facer o que che dá a gana e decides morrer. Por dúas razóns. Unha leva a outra. A primeira, estaba cansa de vivir. Xa nada tiña sentido, nada me divertía, nada era para mí. A vida pasou de ser unha oportunidade a un castigo. Estou de acordo. Eu dende pequena fun privada de moitas das miñas liberdades, facéndome sentir unha persoa que non sou e obrigándome a contraer matrimonio cun faraón, Ramsés. Cheguei a un aburrimento e cansanzo eterno. Vivira todo o que quería e o que non tamén. Unha moza como a ti seguro ten moitas cousas por facer en vida. Descoñezo como é a sociedade actual, pero estou segura de que todos eles morreron por diversas accións que ti todavía non chegaches a experimentar. A miña única aspiración era morrer. A vida xa la coñecía, pero a morte non. Entonces tomei unha firme decisión e suicideime para coñecer a morte. Polo menos ti coñecíchela por vontade propia. Pero insisto, esa decisión non foi adecuada. Un abrocho de camelia sempre chega a florecer.
É o momento perfecto. Gustabas do meu cu? Como o vedes? Non me miredes así. Seguro que estades así de calados por pura envexa. Que pasa? Que o que mercas presúmelo, non? Pois iso. Pero hai alguén normal aquí. Pero vamos a ver. Hai alguén normal aquí. E canto che costou o cu? Pois verá, rapariga, en España cuesta uns 5.000. Se o queres de boa calidade, o seu 7.000. Pero eu, que se son ben espinida, teño mentalidade de tiburón, merquei en Turquía por 1.500. Seguro aparte? Seguro. Sí, a bofe que sí. Que pasa? Non me podo asegurar as nádegas? E se ocorrer alguna desgraza? É tan desgraza. Mira, maldito cirurxián, o torpe da anestesista e a tal limpiadora. Moi maja, por certo, pero limpar non era o seu. En fin, capalmei. Palmeina nunha sala, en Turquía, que nin quirófano era, nunha sala ben porcallenta, cunha anestesia regular e con botox nas nádegas. Que desgraciada. Por que puseches botox? Non entendo a necesidade. Pois por que non? É dicir, para estar guapa, para gustarme, para ter noivo, para ter cu, en resumo, para gustar. Buf, verme. Sabes, a min gustábame un mozo, pero deixoume aos 2 meses. Estaba namoradísima, xurocho. Nunca antes me pillara tanto. Bueno, aínda que Xoan tamén gustábame moitísimo. Xoan. Si, o meu ex. Euxío encantábame. E Xurxo. E Guzmán. Ai, en fin, supoño que sempre estive enamorada. Encántame estalo. Creo que non sei non estalo. De feito, agora mesmo, gústame un rapaz. É o mozo que lle cambia as flores ao Paraleito 3. É guapísimo. Creo que lle saco 3 anos de vida e 11 de morte. Gustaríame falar con él. É o meu actual amor platónico. Mira, neniña, tío que é unha porca noxenta. O amor verdadeiro non está en todos eses mozos que dis. O amor verdadeiro só o atoparás na Santísima Trinidade. Pois millor iso que vivir amargada crendo en santos e trinidades e morrer e ver que estiveches amargada pra nada. En fin, volvendo ao tema, ao mozo escribille un poema. Espera. Meu amor, quero tate máis alá, mais non sei por que lle pos flores de cor a un parvo que sen paracaídas se foi tirar. Gustaríame que me mirases, que me escribises, que me falases, pero non podes porque estou nun ataúde. E ti con todo na plena xuventude. Non me queres, non me amas, ignórasme, non me falas. Son invisível, insignificante, e ti tan bo mozo e tan elegante. Que horror, que vergoña, que horterada. Isto non é unha moción. Pois, eu, a miña vida, non que fose unha telemia. Sen máis, pois xa fixe e tiven cousas que vos non poderíades permitirvos. Pero que en verdade o
o diñeiro tampouco era todo. Vou vos dar 2 ideas de como vivir e ides escoller unha. Por unha banda, a vida dunha persoa humilde, que cobra pouca cousa, e que ten un fillo, que traballa, pero que cuidouno, aínda que traballase. Pola doutra banda, a vida dun neno cun pai multimillonario, que prácticamente non o coñezo, ou menos do que debería. Un pai que non pode parar de traballar, que segue viaxando, e o peor de todo, que non vía o día do seu aniversario. Agora di, que elixes? Si, é certo que na segunda opción tes cartos para mercar calqueira cousa. Hagas unha. Sabes cal? O agarimo dun pai, porque iso non se pode comprar nin con todo o diñeiro do mundo, porque senón, créeme, son tería. Miña nai querida, pero quen era o teu pai? O meu pai tiña unha tenda moi grande na internet. Meu xefe tiña unha tenda moi grande na internet. Maldito fillo dun verme. Eu separeime da miña familia. Tiña que conseguir un traballo. A miña vida era unha merda. Non quería saber nada de ninguén, excepto da miña nai. Conseguín un traballo en Amazon. Explotábanme, pero non conseguín outra cousa. Non tiña tempo para nada, salvo para saltar, cear e escasas horas para dormir. Tomaba moito café, non me gustaba, sabe mal, pero mantíame experta. Un día, non sei moi ben que pasou, pero todos os paquetes de huevo e moaña caeron en rima, e despertei aquí. Desde entonces estou acá. Pero isto é mellor que traballar para un verme hipócrita que só sabe pensar nele e nunca se preocupa polos seus empleados. É o imperio egipcio que... De onde crees que veño eu, oprimida? Da caixa de Pandora? Bótalle terra, muller. Anda a coidar as plantiñas para gañar uns cartos. Cuidadiño, Cleopatra. Mira, guapa. Fai un xitiño que vou che fazer a colleriña. Mira que es guapa e nova. Pero carajo, o caderito desechou de verme. Por callada. Anda, o de plastilina. Fai-me un xitiño que imos falar. Xa ti sabes, mami. Es que nene por callento.
Pois a do cu de pirámide. Se tiveras outra oportunidade para volver a vivir, que é o que farías? Buenos días, hermano. Imos botar uns verdes. Pois eu sei o que quería, mais algo. Aquí non teño problemas. Non hai policía, non hai cárceres, non hai lei. Aquí tudo como quero. Pero non che regatas listas a unha cárcere. Outra oportunidade, quita, nin por un ataúd de novo. Eu o que quería era morrer, non isto. Eu quero desaparecer. Ainda que estas plantiñas non están nada mal. Pois eu tampouco quero volver. A verdade é que aquí estou ben. Supoño que o amor de parella non é todo. O importante é o amor propio. E hasta bellas fai falta. De niña, facendo pausa. Quiero volver a traballar, pero de outra cousa. Pero non te preguntes, mujer. Eu dou traballo. Ven, vai levar tranquillas. Enfermarme, mucho matar, por de merda. Ayúdame, fresca. Ayúdame, sentarme. De que estades todos a falar? Nunha segunda oportunidade? Pois... a mí non me queda nada por facer. Polo menos que eu lembre. Ainda que... non sei, isto é moi aburrido. Esperaba algo máis como o ceo dos vikingos. O bajar, onde se lean a paus todo o día. De volta a vivir, faría mesmo que fixen. Volver ter esa sensación de adrenalina a lume de Viqueira. De todas formas, no mosteiro ensinaronme que o máis importante era a realización persoal, porque duraba para sempre. E agora que non teño esperanzas tolas, vou tentar cambiarlo. Mas, señor da,
Me acerco a él. En cada zona e aínda en cada comarca, a Santa Compaña ten as súas variantes características. Casi todas as versións coinciden en describir a Santa Compaña como un grupo de defuntos vestidos con sudarios e portadores de cirios accesos que camiñan pola noite. Ao seu paso, cesan todos os ruídos dos animais no bosque. Os cans anuncian a chegada da Compaña, aullando de forma desmedida. Os gatos fosen despavoridos. Din que non todos os mortais teñen a facultade de ver cos ollos a Compaña. Contase que os nenos aos que o sacerdote por erro bautiza usando o óleo dos defuntos posuirán xa de adultos a facultade de ver a aparición. Outros, non menos crentes na lenda, haberán de conformarse con sentila ou intuíla. Segundo algúns, os mortos levan o cadaleito de alguén que está próximo á morte e por iso roldan a súa casa. Segundo outros, a procesión vai encabezada por un vivo e se desdichado que precede a procesión pode ser home ou muller, dependendo de se o patrón da parroquia é un santo ou unha santa. Tamén se cree que quen realiza esa función non lembra durante o día ocurrido no transcurso da noite. Únicamente poderase recoñecer as persoas penadas con este castigo pola súa extrema delgadez e palidez. Cada noite a súa luz será máis intensa e cada día o seu palidez irá en aumento. Non descansarán ningunha noite, polo que a súa saúde debilitarase ata enfermar sin que ninguén saiba as causas de tan misterioso mal. Condenado así a vagar noite tras noite hasta que morra, ou outro incauto sexa sorprendido na noite, ao calo que encabeza a procesión pasará a cruz que porta. Para librarse desta aparición, a persoa que dexa pasar a Santa Compaña deberá trazar un círculo no chan e entrar nel, ou ben deitarse boca abaixo. Bueno, pues que la obra genial, la idea, a mí personalmente, y creo que igual a varios de aquí, a muchos, no digo todos por si acaso, ¿sabes?